Continuamos na Solena e agora sí, creo que podemos falar en directo con Noelia Solleiro, que está en Tui, ela é cantante de orquestra. Hola Noelia, boas tardes. Moi boas tardes, como estades? Nada, benvida a Solaina. Bueno, ti xa é unha bella coñecida da Televisión de Galicia porque mira que participaches en concursos desta casa. Sí, sí, a verdade é que dende os 11 anos sempre andive metida por aí, por algún rinconciño, a verdade Bueno, que sí. incluso segunda finalista de Son de Estrelas, teño entendido, así que xa... Sí, no Bran de 2008, a verdade que sí, quedei segunda finalista, é genial, a verdade que moi ben. Mira, é que nos, home, hoxe queríamos facer unha cousa diferente, non sei se, ao mellor, non sei como che vai parecer, pero mira, aí ao teu lado temos a Miguel, que é campeón galego de beatbox. A Miguel, sí. Chegaste a falar con ela hai pouco, non? Sí, fai pouquiño. Claro, é que, mira, resulta que nós, claro, temos a túa voz, que é un torrente de voz, un chorro de voz, e témoslo a el, que é como unha discoteca, pero todo metido dentro dunha persoa. Entón dicíamos-nos, daremos feito aquí unha conxunción, un novo dúo galego entre a cantante de orquestra e o campeón galego de beatbox. Eu pregúntome, non sei. Daremos feito algo. Caramba, queres meternos nun aprieto, Nun compromiso. Eso non vale. Non, veñame, eu creo Pero que... bueno, non pasa nada, que para eso estamos. Podes facer un esforciño, non, con Miguel? Sí, eu penso que sí, poderemos facer algo. Bueno, pois veña, dadelle aí, que queremos escoitarvos, a ver como saería eso, a ver. Venga, va, a ver. Un trociño. A ver. ¿Y dónde quedo yo en este mundo sin color? Sin historias que contarte, sin saber cómo explicarte. Y hoy te creo y aunque lo intente, no se me olvida que sigo siendo la misma loca que te quería. Y a fin de cuentas no tengo nada y esto no es lo que yo tenía. A fin de cuentas sigo la historia de esta loca que te quería. Bueno, fantástico! Un aplausazo! Facedes un dúo excepcional, Noelia. Bueno, aquí algo improvisado así de... Pero moi ben. Nada, Estou pensando eu que cando os teus compañeros da Orquestra Marbella pois teñan un día malo e tal, eu creo que para un bolo podíades quedar ou algo, porque facedes estupendamente. Sí. Non hai problema ninguno, eso a capela sempre se pode facer algo. Os músicos da orquesta non lle vai facer moita gracia, non? Nada. Noelia, Aquí con home orquesta al lado... Claro. Quitarlle ese traballo. Sí, dame unha Noelia, son Toñito de Poi. Sabes que a Noelia... Bueno, pero cantos anos en verte, onde estás metido? Claro, onde vai a fecha, guapa? Mira, pois, e sabes que eu fixe o primer casting a Noelia cando era que tiña 11 anos no Teque, mira ti. Sí, señor, tío, sí, señor. Sí. E creceu e agora está dándolle a ver cando te deixas ver, Toñito, a ver onde te deixas ver, tío, cando de festa en festa, pero a mí nunca me ves facer unha visita, non se descarta que apareza por Tui rapidamente. Por Tui por algunha festa, que a Orquesta Marbella en verano traballa moito, tío, así que xa sabes, move o cun pouco que non se costa nada. Non, para nada, aparte, mira, aos 11 anos, pois fixenlle unha proba a ela no Teque tal, e mira, ahora, xa profesional da música. Pero xa daquela prometía o que? Sí, de feito ganara aquel concurso cando eres pequeniña, creo. Sí, señor, daquela sí. É un gran amigo, a verdade, gran amigo, gran persoa, gran profesional, sí. Pois nada, pois un bico, moita sorte. Encantado de falar contigo, que andas moi perdido, tío, chámame un día, vale? Bueno. Hai que pararse pola Solaina. Un bocadillo de mortadela, que sei que che gusta moito, un bocadillo de mortadela, Con aceitunas, que non quero me... Con aceitunas, e un biquiño a nena, tío, que ten que estar preciosa. Vale. Oe, Noelia, como se presenta a temporada de verán aí coa orquestra? Porque supoño que este ano haberá bastante marchita, non? Digo eu. Sí, moito traballo. Inda onte estivemos en Vilaboa con Panorama e agora chega o Bran e sabes que mentres vos ides a disfrutar, nós estamos traballando para que vos pasedelo ben e, bueno, pero realmente, como é algo que nos gusta, pasámoslo ben tamén, non? Hai moitas fechas, moito traballo por detrás que a xente non ve, non? Pero que animamos a todo o mundo a vernos nas festas e xa sabedes. Claro que sí, a mesa apuntase todo o mundo a ir ás festas e que cada vez que siga habendo máis festas. Oe, Noelia, moitísimo éxito profesional e Miguel, moitísimas grazas tamén por este pequeno apreto ao que vos metimos os dous e que saístes de maravilla, sodes uns auténticos artistas. Unha aperta moi forte. Moitísimas gracias. Veña. Un bico para todos. Un bico para ti tamén, graciñas.